Camiña o Pereiro ven reflectir esa estratexia desenvolvida nos últimos 3 anos polo Concello, acondicionando e limpando distintas rutas ao longo de todo o municipio. O éxito das mismas por a proximidade á capital e por agora ca inclusión na Ribeira Sacra fixo que creáramos, intentamos crear pois un espacio unhas rutas que efectivamente permitiran camiñar todo o noso concello. E o que fixemos agora na última etapa foi enlazar esas diferentes rutas, constituindo máis de 60 kilómetros e poñelas rutas moi diversas e poñelas a disposición evidentemente de todos os veciños e sobre todo dos visitantes, non? Para coñecer e para camiñar o noso concello. Esas rutas que agora están interconectadas chegan tamén a concellos limítrofes como Nogueira de Ramuín, Esgos ou Paderne. Habría a ruta daqui do Encoro, que é a tradicional, a que estaba xa montada, unha ruta cultural aquí hasta Lamela e Cachamuiña, e logo hai 3 grandes rutas, que é a dos Muiños do Loña, que non remata no límite co noso concello, senón que se prolonga no concello de Nogueira de Ramuín, e logo está o de Sicena Tapacata, a ruta que está nas parroquias fundamentalmente de Melias e Villariño, e tamén a de San Benito en Parada, e por último está a ruta, todavía está a ruta de Covas Tríos, moi próxima e de feito cun enlace con San Pedro de Rocas, e por último a ruta do Grañal, que é a ruta dun afluente daqui do Loña, que tamén nos leva hasta o límite co concello de Paderne.